O Partido Socialista reclama á Xunta de Galicia que non aplique a suba do canon do lixo anunciada por Sogama. Segundo a empresa pública, a taxa pasará dos 66 euros por tonelada actual aos 108 euros no 2025. A Xunta do Pontevedrés Rueda pretende en 2025 subir este canon ata 108 euros por tonelada, o que sería non un sablazo, senón un timo, o timo galaico, porque supón unha suba do 93% do recibo. Dende Sogama responsabilizan o Goberno do Estado deste incremento debido ao imposto estatal sobre vertedura e incineración, pero os socialistas apuntan que a orde chega da Unión Europea, que no 2018 aprobou unha directiva que obriga aos Estados membros a gravar os modelos de xestión de residuos como o galego, que queima o 61% do lixo que recibe. Se Rafa Domínguez e o Grupo Municipal do Partido Popular van permitir que en uns meses se suba de 56,10 euros tonelada a 108 euros tonelada o seu recibo do lixo por culpa da Xunta de Galicia, pola mala xestión dos residuos que leva facendo unha década a Xunta de Galicia. Eso é o que queremos que se posicione o Partido Popular e que non bote balóns fora, non? Os socialistas levarán ao pleno do mes de setembro unha moción sobre esta cuestión. Reclamarán á Xunta que non aplique a suba e que manteña a bonificación do 15% para os concellos que implanten o colector marrón, que foi eliminada por Sogama no mes de xuño. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario que en Pontevedra si ten sentido, deixando así a cuota, a tasa en 56,10 euros por tonelada de residuos domésticos xestionada. Que se distribúan os máis de 12 millóns de euros do Fondo Ambiental entre os concellos galegos en función do volume de residuos depositados e a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, a FEGAMP e as Consellerías de Medio Ambiente e Facenda para revisar o modelo de xestión de residuos de Galicia son outras das reclamacións que se inclúen na moción.